Challenger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas a Baleiro Perfecto. Estaba pensando en outro programa que está extinto xa me caia eu por outros derroteiros, pero non, este é o Baleiro Perfecto ainda nesta dimensión. Segue sendo o Baleiro Perfecto, hai outras nas que mudou de nome, pero nesta na que estamos, na que sae un programa cada aproximadamente 8 meses, inda que din as malas linguas que pode cambiar a situación, nesta ainda é o Baleiro Perfecto. Ainda temos a Ana Pontón tamén de presidenta. Estados Unidos foi, bueno, se sabedes que finalmente foi destruído por aquel meteorito de hai apenas 3 meses, e o país pois non se está recuperando moi ben aínda. Sexa como for, hoxe neste Baleiro Perfecto, un Baleiro Perfecto especial, porque volve en exclusiva o trío Tenrura. O trío Tenrura estaba conformado, como sabedes, por unha muller que está nestes intres bueno, chamase Alba Rozas, como xa sabedes, está nestes intres en Salamanca, pode ser, non o sei. Sí, máis ou menos. Sigo co meu... Agora estou con Compostela Salamanca. Aí. Pero desenvolvín, a raíz do meteorito, desenvolvín ese don da ubicuidade. Só podo usalo en 2 sitios, pero neses 2 sitios estou. E estou ben. O sea, certa onda de choque que chegou ata aquí, provocando certas anomalías xenéticas, entendo, para obter eses poderes. Efectivamente. Bueno, agradecese que polo menos algo de botiña que ter. Oye, outro personaxe principal do tío Tenrura o que está aí sorrindo como non podía ser de outro xeito, que é o noso querido Guillermo Rodicio, dende Santiago, espero, sí, ao mundo. Sí. Eu sou a parte de Tenrura do trío Tenrura, sabes? Pídome ser Tenrura. Pode ser, sí. Non? Alguén ten que selo, ti estás... So, trío Tenrura e somos 3 persoas, alguén non ten nome. Estás opositando a Tenrura, en plan... Estou, sí, a ver se me saco a praza de Tenrura. Ti dende que, sabes, tamén nostalgia gravar o Baleiro, porque dende que te nomearon conselleiro de infraestructuras... Son o King Condoleres, chámame... Bueno, xa falaremos deso outro día, non? Non sei. ¿De qué? No, está, oye, cada un que seu arco argumental, ¿no? Que sempre é interesante. Charlie, falta Pablo, vamos a decir que falta Pablo, que iba a estar hoxe. O doutor Pesado quería vir, quero decir que a xente non se preocupe, o doutor Pesado quere vir, pero o doutor Pesado, como a vos doutor ten ocupacións potentes e numerosas, é difícil quedar, pero que todos descoñecemos, pero ele é o primeiro, e iso podo asegurarlo, en pedir 1000 perdóns e desculpas, que sei que é unha persoa moi doída con estas cousas de non poder vir. Alguén viu a Pablo Pesado e a Batman na mesma habitación. Exactamente. Entón, pois iso, que anda con outras historias, pero que el sempre está benvido e quere vir. Dito isto, nesta dimensión na que estamos, na que se vai colgar en iVoox, en Spotify e outras redes, este programa, é certo que tardamos un chisco en aparecer por aquí, pero o Baleiro Perfecto non está cancelado, non está morto, e se algún día pasa avisarase con tempo e con alevosía para tal feito, pero non, estamos aquí e grábase pois na medida do posible, que ben sendo, segundo o noso querido Rodicio, vai ser posible máis a mí, bueno, máis... Sí, me sei. Temos que volver a decoller. Nada denota máis que un podcast ten éxito que empezar dicindo este programa non está cancelado. Tamén vos digo, se estivese cancelado creo que tampouco lle sorprendería a ninguén. O sea, sería algo do tipo,
Bon, Claro. na nosa defensa direi No, que falta. a xente, pois moita xente, 5. Non sabemos. A mí non vamos tamén me dicir un número, preguntaron, exactamente, conste. non vamos a dicir un número, pero algunha xente que nos vamos coñecendo polo mundo adiante, pois sí que me preguntou se isto tal, ou algunha mensaxe que recibimos, algún correo tamén, algunha carta, pois todas moi agarimosas que nos enchen a alma, non, e o corazón. Pois Xente das feiras do libro, por certo, que tamén se achegou a... Porque Sí, me recoñeceu joder. pola voz, que me parece algo Turbio. bastante turbio, pero tamén se achegou a preguntarme se seguíamos co Baleiro, que cando volvía a sair o podcast a toda esa xente, que non Exacto. podo nomear, porque son moitos e porque non nos coñezo, pois estamos aquí aquí. estamos. Iso que queremos dicir finalmente a modo de resumo é dicir que temos un programa por diante. Entón, ainda non desvelamos o tema do programa, vamos poñer unha cita que ven sendo No, é secreto. Para todos os nosos ouvintes Exactamente. analfabetos. Exactamente. Me encanta esa parte, Great, tío. yeah, you know. E nada, poñemos a cita e volvamos nun 30 minutos ou así. No, minutos non, é broma. Si el elemento secundario es mosca, ¿qué ha pasado con mosca? Fusión. Asimilación. ¿Absorbió Bran de la mosca? Negativo. Fusión de Brandel y mosca a nivel molecular genético. Xa estamos de volta e efectivamente, como Ebra moi doado a adiviñar a través deste diálogo, desta canción ou do que carallo soara neste intre, que ainda non sabemos o que soou porque estamos en liñas temporais moi distintas. Imos falar do body horror, non? Ou do body horror, claro, se falamos en inglés ou en castelán ou en galego. Home, body horror En sí que ningún caso, exactamente, é unha combinación, Claro, unha será combinación body horror imposible. ou body horror, pero É unha body combinación horror. imposible. Da que nós pues, somos moi fans neste estilo, pero bueno. Body horror. Supoño que a maioría pues, lle sobra un pouquiño, pero bueno, nós imos contar as nosas primeiras veces con este tipo de xénero fantástico, xénero normalmente englobado dentro do terror, logo afondaremos na definición desta historia, pero primeiro as primeiras veces, así que yo dou a palabra a Alba Rozas a ver se nos conta algunha cousiña neste eido. Pois a ver, eu estiven investigando un pouquichiño porque a min non é un xénero que me guste. Eu todo o que sexa así gore, terrorífico e tal, pois non é o que máis me adoita gustar. Pero sí que é certo que ten moitos adeptos o terror en xeral e o horror, que se cadra eu partiría da definición entre terror e horror. É unha definición anglosaxona. Pero é primeira vez, Alba, primeira Claro. vez, non estamos na definición. Lembra que... Ai, por favor. Lembra iso, ese dato. Ai, por favor. Lembra a estrutura. Lembra. Fatal, eu xa é que levamos demasiado Nesta liña tempo temporal, sen sí. gravar. Entón, estaba, en fin, reconcentrada. Co body horror, co terror do corpo, vou poñer un exemplo que quizáis sexa a primeira vez, pero que, sí, vai ser este exemplo. Despois do embarazo e posembarazo cesárea. O sea, cando ves que quedas deforme. La madre que me parió. O sea, sinto, esa sí que é a primeira vez que son consciente do body horror. O sea, cando me vi no espello despois da cesárea, e foi como, E a enfermeira gritando por detrás, non te mires, que ahora non te mires. No. Real story. É un tropo moi de terror, de body horror, o tropo este da persoa deformada que atopa como un cacho de espello ou, o sea, se atopa unha maneira que de poder mirarse a si mesmo non prevista e ves como un cacho desfigurado, o sea, ves a súa propia imaxe a través dun cristal que o desfigura, non? Fai esa metáfora visual con iso. É total. Sí, pois tal cal. Esa é a miña experiencia máis impactante de body horror. Agora a ver se a superado. Rodicio, por favor. Estou convencido de que Rodicio algo ten entre mansos. Sí, Eu vou exercer agora mesmo o meu male privilege. Porque a miña experiencia de body horror é que me caigan os dentes. Ai, por favor. Que en plan, oh no, que trauma.
Pero de pequeno ou de adulto? Porque son traumas distintos, Das dúas. De pequeno en realidad creo que foi máis traumático, porque sí que aínda que che din que non pasa nada, que somos de leite e tal, non sei, sintes que perdes unha parte do corpo. E de adulto, claro, por lo menos a mí ainda por agora non me caeron os dentes, pero sí que me levei unha vez un golpe moi feo. Me partí varios dentes. Grima pensar esas cousas, tío. Pero a mí me gusta porque son como as pequenas partes cyborg que do meu corpo. O sea, os dentes de alguma maneira son robóticos. O sea, estou subíndome pouco a pouco a Matrix a porcentaxes moi pequenas do corpo. E entón, sí, realmente a única deformidade. De todas maneiras, me fai gracia isto porque cando empezamos a facelo das primeiras veces, a idea era que contásemos como a nosa primeira experiencia co xénero, e o único que eu contaba experiencias persoais por facerme o guai, pero ahora xa directamente saltamos e todos contamos. Fuses contaminando a sección ata chegar a sospeitados. Ahora son eu que conta. No, pues eu de pequeno vi unha película. No, é que eu iba a tirar por aí, conste. Que se queres contoche tamén os dentes, pero... No, perfecto. Bueno, iba a dicilo logo na sección, ¿no? Pero é certo que eu teño pánico ao tema da caída de unllas, tema de dentes e tal. Dame a hostia de grima, pero moitísima, rollo. Cando vexo nas películas, ¿no? Deste momento, eu vou comentar un en concreto que me deu moita grima e que descubrí, bueno, un redescubre estas cousas, non? De que The Fly, non? A Mosca, película, bueno, que vendo libro e tal, está considerada body horror. Eu, claro, non o vira así, vin hai pouco e dixen, joder, isto claro que é, non? Un exemplo casi paradigmático porque é a típica transformación lenta, non? Do home desaparecendo, o monstro aparecendo nese intre, deformación total do corpo, da grima. E hai un momento, non? De pequeno vira esa película, tería eu 9 anos, 10, non sei, estaban botando na tele. Non creo que tivese o permiso dos meus pais para verlo, pero cuadrou así. Exactamente. A esa escena de cando ele está no espello e se lle empezan a caer dentes e rebenta, hai un momento como que apreta a uña, ou apreta o dedo e sale así pus cara ao espello. E me pareceu antolóxicamente horrible, grimoso e desastroso de pensar que o mellor que che pasarse iso a ti, non? De algún xeito, o sea, son como que o sinto moi... Creo que o body horror parte da experiencia que se traslada a un mesmo dicir non, que non quero nin ser a persoa que está vendo iso en directo, nin quero ser a persoa que lle pase iso, non? O equivalente cinematográfico a alguén que pasa as uñas por unha pizarra. Total. Entón creo que a primeira vez, facendo memoria que puiden pensar no contexto este do xénero, sí que debeu ser a Mosca a primeira vez que vin un tema así, e probablemente logo, posteriormente cos anos, outra película que se me veu así moito a cabeza foi La Cosa, non? De John Carpenter, claro. Que creo que un exemplo maravilloso, pero que para min a Cosa é unha das mellores pelis da historia, o sea que entón aí xa teño non só un exemplo cinematográfico do body horror, sino un exemplo moi interesante de facer cosas moi boas con este xénero, non é que a veces parece que está denostado ou que tira cara a outras cousas máis underground, e eu creo que para nada, pero bueno, todo de iso falaremos logo, así que aí queda as primeiras veces, non? Dito isto, pois creo que é o momento de poñer certa canónico, poñer certa musiquiña, que isto sí acontece en todas as liñas temporais. E pasamos a definir a movida. E por suposto ten a honra e noso placer de escutar a definición de Alba Rozas sobre este tema. Ahora sí, Alba, é o teu momento, Alba. Non mo roube, Rodrigo. Perdoade antes. Nada, pois, a ver, eu creo que para definir o body horror creo que habería que establecer primeiro unha diferencia entre terror e horror, porque ás veces parecen a mesma cousa, pero eu sí que me atopei con diferentes matices investigando. Pois, a ver, no terror eu que atopei é que para a definición do xénero
así en xeral, sempre existe unha posibilidade de escapatoria para o ser humano. Outra cousa é que non se cumpra, que normalmente non se cumpre, pero xoga con esa tensión, pois, de que pode existir a posibilidade de que nos salvemos, etc. No horror, non. E isto a nivel xeral. E aí é onde entra Lovecraft, etc, etc. Frankenstein, en fin, que tamén se poden catalogar como horror e non só como ciencia ficción. As catalogacións son difíciles moitas veces. Entón, partindo desa división xenérica, original ou así, que é anglosaxona, de feito, aquí o terror non ten esa escola nin esa división, ou a nivel hispánico. E despois, partindo desa definición, eu xa metería o de body horror, non? Entón, aí xa nos dá unha idea. Polo que estiven vendo, é un termo que se cuñou na revista académica Screen en un artigo de investigación de Philip Brophy, creo que se chama, en 1986. E é unha maneira de conxugar a ciencia ficción co terror, concebíase así. Evidentemente, sirve para designar un tipo de producións fílmicas que se comenzaron a dar que se deron a coñecer a finais da década de 1970 e durante os anos 80, aí foi cando empezaron a petar, non? E esta época serviu para expoñer films de body horror que son icónicos ata o día de hoxe, e aí podemos incluir pois Frankenstein, A cousa de Carpenter, Alien, incluso Drácula, en fin, que habería moitos exemplos. Sí. É interesante pensar que, primeiro, é moi recente, de 1986 o termo por se, e tamén me parece moi interesante pensar que naceu nunha revista de cine, porque penso que normalmente no Baleiro traemos conceptos un pouco máis transversais a case todas os xéneros artísticos ou modalidades artísticas, manifestacións que se poden dar en todas, e en cambio o body horror casi diría que é unha cousa estrictamente audiovisual. Quer dicir, non sei ata que punto podes facer body horror por escrito, realmente, porque podes facer horror, podes facer terror, pero esta modalidade en concreto é algo que é intrínsecamente visual, o sea, case unha especie de modalidade de efectos prácticos determinados alrededor do terror. Eu comparto esa reflexión e quería dixela tamén a definición posta, non? De que eu creo que sí. Quero decir, visual, non? Tamén incluo mellor fotografía, pintura, cadros... Sí, bueno, fotografía, videoxogos... Pero é certo que na escrita é difícil, non? Inda que describas un horror, non? Inda que describas algo moi ben, sempre a imaginación vai tender, eu creo que, non sei se suavizalo, pero é difícil transmitir ese proceso, non? Do body fora da pantalla ou fora do visual, non? Creo que é un xénero que entra moi polos ollos. A ver, eu estou en parte de acordo con vos, perdoa Charlie, eu estou en parte de acordo con vos e en parte non, porque a ver, aquí a cuestión é que o protagonista é o corpo, non? Transformacións, mutacións, mutilacións, torturas, incluso a destrucción do corpo humano. Entón, eu creo que na escrita non funciona igual, pero creo que tamén funciona porque a cuestión é que todos temos corpo, entón é algo que sempre vas poder imaginar. Quero dicir, se che están describindo pois non sei, criatura mitolóxica, non sei que, o monstro non sei canto, a fantasma non sei que máis, que pode ter pois unha forma inefable ou non ter forma. Agora penseme a cabeza, por exemplo, estas obras de terror parapsicolóxico, non? Que realmente hai presencias, entón sentes como baten as portas, como se abren, como se pechan ventás, claro, eso realmente a cuestión aí empata coa loucura, pero o corpo temos todos, entón aínda que sexa por escrito, acaso é o nivel de, claro, o nivel fotográfico, se che entra polos ollos, aí o impacto é outro, creo que o impacto é maior, pero como todos temos corpo é algo que sempre te vas poder imaginar de maneira desagradable. O sea, e sempre vai empatar con eses terrores atávicos que todos temos, de orixes diversas, porque, claro, o corpo é o que temos a nosa parte máis vulnerable, máis exposta, e iso é absolutamente inevitable. Entón, aí sempre vai haber un elemento de horror, aínda que sexa por escrito. Pero eu estou de acordo en que o impacto maior é o visual.
porque aí xa non hai maneira de escapar o detalle, que o problema é que cando imaginas, o mellor imaginalo dunha maneira máis superficial, máis laxa, depende tamén da sensibilidade que teñas. Eu, por exemplo, non tendo a ler terror ou body horror porque gore non creo que incluso a túa propia cabeza, a túa propia mente, ou a túa propia imaginación suavizaría o feito. Creo que decir, o audiovisual creo que non tes escapatoria, quero decir, do que estás vendo, non? Cando ves unha escena de body bestial, non? Ou unha deformación, aquí tamén creo que logo creo que está na definición, non sei se menciona logo ou se afonda no pozo neste proceso, pero normalmente tenden a ser procesos de transformación. Creo que ese proceso de transformación é o que tamén nos implica ese no visual o de velo, non? De ver como se está deformando en tempo real, desa transmisión, non? Concreta do que antes era normal, ves que empeza un bulto a moverse, esas cuestións, non? De que non podes apartar a mirada, o sea, ti podes apartar a mirada, non? Pero non podes. E aparte creo que tamén conectan con unha parte moi importante que son as emocións que é a dor. Quero dicir, por exemplo, o body horror tamén inclúe as transformacións de home lobo que sempre se vían como super dolorosas. O sea, eu recordo pelis que aparece o do home lobo e aquelo é terrorífico e dolorosísimo. Cando non tería por qué. O que pasa é que perdese ese componente do horror, se non che causa dor converterte en home lobo e mutar, que máis dá? É como unha mutación dun superheroe que non a pensas dolorosa. E hai zombies, infeccións, epidemias, entra esa componente de enfermidade, de dor, de corrosión, non sei como explicalo, de degeneración, non é o dos superheróis, por exemplo, sería a parte contraria, mellora, o sea, estas melloras que non son dolorosas, que son placenteiras, que ademais despois repercuten nunha especie de ben social, entón xa é a mellora elevada ao cadrado, non sei como explicarlo mellor, pero isto é a degeneración do corpo que deriva na degeneración da especie ao final. Sí, que para mí é interesante esta, o sea, fondar un poquinho nesta idea, porque sí que penso que a cuestión fundamental do body horror non é, o sea, sí, evidentemente defínese polo que fai, non? Pero en realidade eu creo que o que o define exactamente é o que persigue, que é a grima, o sea, que é unha sensación de repulsión. Sí, a ver, eu polo que estiven vendo nos artigos que estiven consultando analizas incluso dunha maneira psicoanalítica, freudiana, lacaniana, que o que busca é provocar evidentemente unha reacción no espectador e que, o sea, póñense á mesma altura o body horror e a pornografía, para que vos falades e que eu tiña por aí apuntado para despois, pero vale, exactamente pois eu saquei eu que son a cagos exactamente. Pois basicamente é iso, que son os xéneros que buscan provocar reaccións no espectador. Claro, que busca o body horror? A perturbación. E máis, aínda estiven analizando algún artigo que me pareceu super interesante, que din que o body horror normalmente as películas clásicas e máis coñecidas como poden ser O Exorcista, etc., están dirixidas a espectadores homes cis hetero. O sea, porque moitas veces as que sofren as mutilacións son mulleres, quero dicir, que atopan unha franxa de público que sería esa. Sí, hai unha dialéctica da violación, ¿no? Efectivamente. Entón, hai eses xogos de poder e despois bueno, que se sustentan e afondan, isto tamén habería que revisalo actualmente e seguro que sería moi interesante, pois na diferencia de xénero, non? Nese momento no que o espectador se dá conta de que hai unha diferencia de xénero e que para o horror non é o mesmo pois, ser muller que ser home e que, bueno, desde un punto de vista freudiano o sea, o que estiven mirando analizaba isto desde un punto de vista lacaniano e freudiano, pero era iso, ser consciente cando o home empeza a ser consciente da diferencia de xénero e que empatan con esa, pois, con eses instintos, ese pensamento subconsciente que hai e que se desenvolven a partir de aí e pareceu moi interesante, o sea, pero sí, busca sempre causar unha reacción no espectador. Sí, é moi interesante porque se o persigues así, case todas os xéneros que están como ou poden estar máis ou menos apegados a emocións intensas, eu creo que teñen como esta versión visual e unha versión máis cerebral que se manifesta na literatura, no caso do porno sería a pornografía e a erótica. A novela erótica ti te podes tocar lendo unha novela erótica, pero non é o mesmo que ver porno. Ti te podes
asustar vendo unha descripción dunha tortura, penso, joder, eu que sei, incluso en a carretera, sabes, a estrada de Cormac McCarthy. Hai partes que son bastante asquerosas, pero o que te está intentando transmitir é o terrible da situación, non o asqueroso da situación. Que pasa en xeral co terror, non? Ti non podes facer un libro de jumpscares, por decirlo así, sabes? Non ten sentido, o sea, non vas a conseguir que o espectador que o lector faga, como que susto, non, porque non é posible, directamente é imposible facer eso con esa materia artística, igual que é imposible probablemente facer unha película inteira de desarrollo de conciencia durante 2 horas, porque ninguén a vería e sería insoportable. Pues, cada unha ten os seus límites, pero é que é verdade que a sensación visceral é tan forte nestos xéneros que desenvolven xéneros propios para falar sobre eles. En este caso, pues, sería o body horror. Claro, é que ademais é utilizar de alguna maneira a deformidade do corpo para vincularse coa deformidade da mente, non? Ou incluso da moral, home, non vou dicir da alma, non? Que queda, vino nalgún poso ou nalgúna cousa e queda así un pouco esotérico, pero sí, eso, na deformidade do corpo, na deformidade da moral, da ética, na deformidade mental, nesa liña, e a pornografía, pois, na liña da perversión. Entón, pois sí, basicamente sí que é o que buscan é suscitar algo, no, aí no espectador. Sí, os clásicos diría que son case sempre moralistas, non? O sea, os clásicos do horror de corporal son case sempre moralistas. Pensa, bueno, non sei se moralista sea a palabra, non, pero están interesadas na manifestación física dunha corrupción interior, non, por decirlo así. Sí, a ver, eu vi en algún sitio... Temos o Mr. Jekyll, o sea, o Dr. Jekyll e Mr. Hyde. O Dr. Jekyll e Mr. Hyde, sí. Claro, a ver, eu vi en algún sitio que tamén era esas pulsións, non, de relacionadas coa carne propiamente, non? Carne sin ser sometida a ninguna norma de pensamento, de ética, de regulación. Entón, é iso, sometida aos impulsos. Pode ser interesante. Pode ser interesante esa lectura. Hai unha... un pouco a depravación. Hai un par de tropos que como para definir, bueno, para entrar na definición, pode haber máis, pero algúns dos que recolectei estes días en algún artigo que estiven vendo falaban de... Hai unha liña difícil sempre de trazar cando falamos de subxéneros, a sabedes, non? Quero dicir, porque aquí aparecen os slashers, non? Por exemplo, non? As víctimas moitas veces son brutalmente asasinadas, é body horror e iso, non? É complicado ás veces, non? Ou os splatter. Quero dicir, é Terrifier, non? Por exemplo, que eu tamén volvíme fan nos últimos anos a ver as películas de Terrifier, acaban de estrenar unha terceira, está tendo un éxito como bastante potente, non? Non sei se sabedes de que vai Terrifier, é un... Bueno, Terrifier conta historia, non é unha historia, que é unha película totalmente violenta e gore, non? A historia é mínima, simplemente pois vemos a un payaso asesino pois cometer mortes ultraviolentas, non? Totalmente gores, totalmente, bueno, acaba coas víctimas pois a martillazos, pero velo ben, quero decir, non apartan a cámara ni nada. É como recuperar esa, bueno, por suposto nada de CGI, todo de maquillaxe, todo, sabes, un pouco old school todo isto. Está tendo así como bastante éxito. Bueno, aí entraría, non? É body horror, non? É o splatter... Eu tampouco me vou rayar moito con isto, quero decir. Eu creo que todo ten un pouco de todo ou todo ten o que queiramos ver, non? Se vemos body horror no Exorcista, dende logo, imos ver body horror en Brain Death, non? A tua nai con o meu can. Verémolo en Evil Death, verémolo en moitas películas, non? Que se consideran splatter, iso por descontado, non? Poñía o de exemplo de Terrifier, que eu sí considero que é body horror. De todas formas, había unha serie de tropos que vou narrar ou que así que fun tal. Non, está o tropo da invasión, onde se procede pois a persoa o que ven sendo body horror producese tras a invasión do seu corpo. Por exemplo paradigmático, Alien, non? Os ladróns de corpo se credes tamén, ou The Faculty, por exemplo, se nos movemos na adolescencia. Tamén pode ser por unha enfermidade contagiosa, non? Ou por contagio, onde o teu corpo simplemente vai quedando horrible, desmesuradamente terrible, non?
Mutación, que no caso de The Fly tamén paradigmático, non, da mosca. Creo que todos coñecedes esa historia, pero bueno, é un científico que por un proceso que sae mal, un experimento, pois, bueno, só de predixeron os Simpson, non é... É a primeira peli de Jeff Goldblum. Pois non sei a primeira, pero sei que aí é cando se fai famoso el. Iso seguro. Sí, iso sí, seguro, ¿no? Que cando realmente pega o... Me flipa que Jeff Goldblum se fixese famoso. Pega aí o bombazo, non? Está tamén Gina Davis como coprotagonista. Pues verdad. Sí, sí. Logo tiñan por aquí mutación, si transformación, non? Aquí entraría, por exemplo, os homes lobo que dicíamos, podría ser un exemplo ou calquera outro, transformación X, non? Enfermidade tamén, que eu aquí cando estaba lendo entre contagio e enfermidade, bueno, trazo unha liña concreta e máis léxica que logo na realidade, non? Dicíamos a hora de aplicación en pantalla. Pero vaya, mutilación, falamos claramente de violencia ou autoviolencia. E logo, pois... Non vexades a Serbian Film. Bueno, podedes velo, pero... Todo isto, xa sabedes, non? Todo, como se chamaba? Tamén estaba aí. Hostel, non? Era Hostel, era... No, bueno, había, sí, era peor esa. O sea, para mí as peores desas serían a Serbian Film, The Act of Killing. The Act of Killing tamén é horrible. E logo, bueno, estarían as distorsións do corpo non naturais ou obligatorias, non? Como entraría aquí, por exemplo, o Human Centípede, non? O Cempés Humán, que foi un bombazo tamén no seu día, onde se pasou dun cine, bueno, dunha obra pequena, de serie B absoluta, que eu creo que non coñecía tal, empezou a haber moito rumor sobre ela, que a xente se espantaba, que non sei que, pasou unha estrategia de marketing típica nestas películas tamén, non? Que ha de explotar en base a que no, a xente sai fora do cine a vomitar, bla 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 bla. E acabou sendo, non sei, acórdome la peli que te quita. Espera, de que ano é isto? Teño por aquí anotado 2000. O Cempés Humán, 2008, así. Pensei que era de antes, a mí sonaba que no instituto xa se falara disto. Pero, bueno, 2009. Esta foi un clásico, a verdade, un clásico instantáneo para base. Bueno, que é la mierda, ¿no? O sea, estamos todos de acordo en que o Cempés Humano é unha mierda. Eu creo que película, sí, ¿no? O sea, se me preguntan, claro, teño que dar unha opinión, non? Aquí sempre nos mollamos a dar opinión. Para min sí, quero dicir, eu non creo que esta peli se saboa realmente. Creo que ten unha idea moi perturbadora. Quero dicir, a idea creo que é boa, como sempre digo nestes casos. Creo que a idea é super loca. Creo que a típica idea que seguro que Stephen King estaría encantado de coñecela e seguro que adora esta película, pero a igual que Stephen King con moitas ideas súas, tamén logo fai un churro de puta mai. Pois, claro, a ver, non se pode criticar a Stephen King neste podcast que imos que lleva ya podese criticar, Alba, non hai problema. Eu son fan de Stephen King, pero recoñezo que a veces ten como ideas boísimas, pero que logo desfiguran os libros que non acaban de funcionar. Dito isto, oxalá escribir como Stephen King e oxalá ter a cabeza de Stephen King. Pero, bueno, bueno, eu teño que decir que a obra que imos traer é boa, O sea, como dice a editora, publicidade inserte. Pero apoyamos dentro do Baleiro Perfecto, por suposto, esa adaptación. Tamén vos digo que se sabe algo de Stephen King imos a por non hai problema. Citando a editora, o libro está ben. A película, como decíamos, do Cempés Humano, pois non está ben, pero a idea, a verdade, era super perturbadora. Hai un par de escenas moi duras, moi de wow. Desta, que supoño que ao final é o que falábamos antes do body horror, ao final é provocar iso, non, no espectador, e aí cumple con creces, non? En concreto hai unha, por poñer o exemplo que creo que todos lembramos, hai un momento no que se está, claro, unha cagando ou era unha, creo. É terrible. O sea, hai un momento de no, pero pensé que vas a escribirlo con máis. No, pero é o mellor así. Bueno, todo o mundo sabe que a veces por si alguén non nos está escuchando, que non a vivo, o Cempés Humano vai dun doutor. Eu non a vin. Que crea un Cempés Humano, pois literalmente, en plan, hai unha persoa que vai de primeiro, el trenecito chuchu, non? Como dirían outros contextos. Trenecito chuchu. Hai unha persoa que vai na cabeza, outra que está cosida ao seu cu. E esa mesma persoa ten outra persoa cosida ao seu cu, co cal estás fucked, o sea, non zafas por ningún lado, é o peor do grupo. E dai, pois, hai un par de escenas, non? De que como que o tipo quería como que probar que se podía alimentar, non sei que, bueno, unha locura, non?
Non sabedes a enfermidade esta que teñen os cativos que se chama boca mano pie ou algo claro. así? Sí, sabemos. Sempre que alguén o di, Non a queremos. penso no puto dun peso humano. True that. Por favor, de verdad. Pois estamos aí. É como xogar o Twister, pero total, moi que a mal, película sabes? pois é maliña, pero eu creo que dentro desas películas que hai que ver porque son clásicos así como populares que surden un pouco ademais do avance popular, porque evidentemente esta película non foi potenciada nin por grandes medios, nin A ver, notase que se lleven as claro, pero hai vou, non, pero quero decir que entra dentro destas cousas populares que xorden case de pasar a película pirata ao colega ou mandarlle un link naquel momento para que avise, un pouco por abaixo, non? Que ao final é unha película que viu moitísima peña, pero mellor fora de canles case digo legais, porque eu creo que a maioría da xente vería pirata esta película, vaya, eu creo naquel momento, non sei se chegou a estrenar algún cinema, polo menos a primeira en Galiza, por exemplo, habría que buscalo por curiosidade. Non, imposible. A primeira imposible. A primeira era todo de boca a boca de a peli esta que non deberías ver. Creo que a mi impresión que teño era esa, dende logo. Logo hai unha segunda, non sei se hai unha terceira, creo que sí, pero sí, hai un montón, sí que segunda seguro, terceira a mí tamén me soa, pero vaya. Creo que, bueno, falábamos dos tropos, creo que esa completara con iso, o que me quedaba, violencia tal, sí, por aí tiña anotado. E logo, bueno, hai monstruos, bueno, tamén non sei, claro, o tema de monstruos míticos, non? Como Frankenstein, este tipo de cuestións, non? Que se body horror, non sei se queres comentar algo a este respecto, logo se afondamos. É que teño moitas dúbidas a este respecto, porque teño a sensación de que o body horror non é un xénero que se caracterice por que fai, senón por o que dice antes, senón polo que persigue despertar no espectador. Sí. Sabes, non ti podes facer unhas peli. O exemplo canónico penso que é o dos Homes Lobo, no sentido de que podes ver unha peli de Home Lobo e se a peli non está interesado niso, cando hai unha transformación, hai podría haber perfectamente. Unha pequena elipse e xa é un lobo, sabes? Xa está, non pasa nada. Sabes? Non ten por que ser traumático para ninguén. E en cambio pode pretender que sexa traumático. Outras transmitir eso. Entón, se a peli está cando iso é body horror. E iso para mí o distingue moito do gore. Porque o gore normalmente non está buscando iso, está buscando unha cosa case festiva, por decirlo así, na que se ridiculiza o vulnerable que é o corpo humano. Ou eso o que me atrae a min do gore normalmente, non? Que hai esta idea de que os corpos das persoas de repente xa non teñen unha fisicalidade dura, sino que son como unha especie de bolsitas de ketchup que explotan, e eso é divertido porque, non sei, como é unha maneira de rirnos da nosa propia mortalidade. É como que é super excesivo, creo, gore, non? Cando está aplicado xa nese punto no que comentas ti de que é excesivo. E o body horror non ten por que ser exactamente excesivo, senón que ás veces é excesivamente realista ou próximo, non? O que ti pensas que é, non? Se vuelve... Exacto. Se perde totalmente o punto de, aínda que sea vagamente realismo, deixa de funcionar como body horror. Exemplo, non sei se bichedes Machete. Sí. En Machete hai unha escena que é unha absurdez total na que o protagonista se tira polo edificio e rapela cos intestinos dun tío. Eso non dá medo. É imposible, claro que non. Claro que non. Non dá medo, nin pode dalo, ni sequera dá grima. É divertidísimo. É unha idea loca de utilizar o intestino dunha persoa como liana. Pola contra, fíxate que hai unha escena, por poñer un exemplo de intestinos e de tirarse por unha fachada, hai unha escena en Aníbal, hai unha escena en Aníbal na segunda película onde o tipo Aníbal, bueno, descubre que lle están perseguindo, un policía, un axente, decide, fai unha pregunta de tripas dentro ou tripas fora. Bueno, eu decidirei por vostede e tírao, atao cunha soga no pescozo, e claro, antes rájalle, non, a barriga, e cando colga, dai un golpe seco e logo caen as tripas para baixo, non? E claramente hai unha escena que sí que casi podría rozar o body horror neste sentido, porque dis, sabes, fas así o amago de, que duro, non? De repente, a película como que estaba indo ben, que hai un thriller claramente policíaco, de repente convertes así como nun terror extraño, non? De que percibes como extraño nese momento, de decir, que noxo, non? Esta movida. Sí, pero é interesante, porque tamén é o que apuntaba Alba ao principio, que se non hai nada de ciencia ficción,
case estamos noutro xénero, non? Estamos como unha especie de realismo duro do corpo, do asco, que eu non é exactamente o mesmo que o body horror, non? O body horror é unha mestura entre o sobrenatural, o corpo e esta idea. E a ciencia ficción, sí. Pois bueno, vamos a poñer exemplos concretísimos e bonitos, vamos a fondar no pozo, escoitamos Melodía e imos falo. Veña, pois non sei quen quere comezar. Ti, Rodicio, queres lanzar xa historias, cousas, exemplos bonitos? Sí, a ver. Vamos a ser honestos cos nosos amantes ouvintes. Vamos a admitir que estamos grabando este programa porque fomos a ver The Substance. Queremos falar de The Substance e queremos facer un programa sobre The Substance. Pero como non facemos monográficos ou non adoitamos facelos, pois decidimos facer. Pero penso que paga a pena falar da sustancia porque é unha peli ao mesmo tempo moi clásica, que bebe moito das fontes do que pensábamos en body horror como xénero nacido directamente nos 80, pero que tamén é pretendidamente moi moderna, ou pretende como retomar as ideas deixadas nese momento oitenteiro polos clásicos do xénero de Carpenter, fundamentalmente, e traelas a temáticas máis modernas, un pouco na liña do que apuntaba Alba, non? De profundizar sobre que significa o body horror para as mulleres en particular, non só esta visión masculina, e un pouco tamén polo tema que sempre obsesiona a Hollywood, que é a fama. Eu últimamente teño a sensación de que todo o que vexo de Hollywood ten que ver coa fama ou coa ambición. É o único tema que prácticamente tratan. Non o digo porque o fagan mal, porque por exemplo estaba, bueno, isto é un pouco tangencial, pero estaba vendo The Bear, esta serie sobre cociñeiros e tal, e teño a sensación de que todo o que fai Hollywood é sobre a fama e a ambición, non fan outra cousa. E a The Substance vai sobre iso tamén. Pero bueno, deixo eso apuntado para que alguén me tome a palabra. Da ambición ou que aí me parece irnos un pouco da... Ou do que pensas de por que é interesante que falemos de The Substance. Eu creo que sempre, a ver, un punto de actualidade sempre que me gusta traer os programas, ¿no? En este sentido tal. E de novo vexo neste caso certo clamor popular por desastres, ¿no? Claro, é dicir, que a xente se volveu un pouco tola. O sea, de novo estamos ante fenómenos virais, non? Que vai bastante distinto de Hollywood e tal, pero eu creo que aparte de moverse por ambicións e tal, tamén se move por buscar fenómenos concretos, un impacto concreto que elevamos ata a saciedade durante un par de semanas e logo, pois se vai diluindo, non? No tempo, e dentro de 3 meses, 2 meses, un mes, pois probablemente ninguén se lembre deste papel de Demi Moore. Non digo isto que se é algo malo ou se é bo, simplemente creo que está funcionando un pouco así a industria, sobre todo do cinema, a hora de marketing, a hora de mover estas historias. Eu sempre, perdón, a ver, eu creo que simplemente tamén... un apunte máis, que quero dicir que eu estou contentísimo en que, de novo, películas de ciencia ficción, películas do seu xénero como body horror, que o peten así, creo que é boísimo. Sobre todo para os amantes destas historias como somos nós, porque creo que o mellor alguén decide seguir investindo cartos nelas e apostando por estas historias e seguimos tendo estas cousas. Eso dixo no seu día, é como como Denis Villeneuve no seu día. Eu creo que un director que puido escoller o que lle deu a gana brutalmente e decidiu facer Blade Runner 2049 e Dune, que me parece unhas leccións de locura, pero que gracias a él pois temos como hai un top star de directores do mundo que apostan pola ciencia ficción claramente, ou pola fantasía, vaya. En ese sentido, amén. E creo que a sustancia pois aporta unha nova obra máis, que se fale deste xénero e que a xente o mellor a través desto chegue a outras películas semellantes como A Mosca, como o que sexa, introduzca usted aquí, non, su película ou su libro non, xa sabemos que aquí non se leva moi ben con este xénero, pero bueno, que se me entendo que quere decir que está ben, de verdade, que se fale destas cousas e que triunfe en algún sitio. A ver tamén como triunfa, personalmente, teño curiosidade por ver como logo a crítica realmente premia a sustancia ou non a premia. Neste caso, sí que creo que a crítica estivo falando algunha medianamente vendela, outra non tanto, pero teño a ver que pasa con a sustancia de aquí a un ano, se alguén se acorda dela nos premios así máis potentes, non? Se esa da Academia ou se esa de outros. Non o teño moi claro, eu que...
A ver, eu creo que a nivel popular tamén é un momento no que sai a película. O mellor esta película sai hai 20 anos e non ten a mesma recepción, que sería o normal. Agora tamén está nun momento no que, bueno, eu creo que a raíz de todo o movimento feminista e Me Too, que se está poñendo foco sobre certas cuestións e que saen actrices falando de que a partir de determinadas idades non lle dan papéis ou que lle dan certos papéis. Eu recordo unha entrevista de Meryl Streep dicindo que a partir dos 40 os únicos papéis que lle chegaban eran os de bruxa, entón que idea sí, é real, mulleres a partir de 40 anos. E despois hai esta idea tamén extendida e que evidentemente ten que ter unha base real, que a muller de mediana idade e a partir dos 40 que desaparece un pouco. Entón esa obsesión tamén ca xuventude que viría de aí e despois de como o cine trata os corpos, que isto co body horror está directamente relacionado, non? Como trata ese corpo feminino e que corpos femininos son os que se expoñen e como se expoñen. Porque o de sempre, agora foi revolucionario tamén, esta serie que eu non vexo, pero a prota de repente tiña sobrepeso, entón era como ese efecto de inclusión, non? E que había unha escena de sexo e ela aparecía desnuda e tamén lle preguntaron nunha entrevista e ela contestou moi ben porque dixo, eu xa sei que non sae xente de peitos perfectos nese tipo de escenas, así que disfrutade. Entón, eu creo que encaixa e ademais nun momento no que a medicina estética está en auténtico, é un negocio que está en auténtico apoxeo, pero ao alcance de calquera, quero dicir, non é algo que se reserve para modelos, estrellas de Hollywood, non. Xa é algo como estáse como normalizando moito as intervencións estéticas. Para o meu gusto, polo menos, normalizanse moito estas cousas de, pois podemos ir facer o pinche-pinche e poñer labios, non sei. Eu, por exemplo, sí que vexo ese, non sei, o algoritmo igual funciona así para min. Non teño ningún interese nese tipo de intervencións para min. Eu non, a min non me toca medo, sinceramente, pero sí que é certo que eu, por exemplo, entro nas miñas redes sociais e aparecenme todo ese tipo de cousas. Entro nas redes sociais de Bodicea, que é algo que non adoito facer por saúde mental, pero sí que é moi curioso porque me aparecen outro tipo de cousas porque normalmente esas redes levas un home. Non as levo eu. Entón, o sea, creo que a película chegou nun momento no que se están poñendo sobre a mesa certas cuestións que sempre estiveron aí, que non veñen de agora, pero das que agora sí se fala. E a desaparición da muller de mediana idade, do plano público, etc., laboral e tal, e esa eterna idea da muller nova, guapa, delgada, esa visión. En concreto, creo que por comparar, non sei se estará de acordo Rodicio, non? Ou ti, que parece que hai películas, non, que beben ou se conectan directamente, bueno, a obras, como quiramos, pero neste caso películas, coa persoa que interpreta, non, ese papel. E que me pasa algo como a Sustancia, non, que está de Demi Moore, como con Birdman e Michael Keaton, sí. Non sei se me explico o que quero decir xa de entrada, si solo poñendo este exemplo, non, de o tipo que interpretaba un superhéroe que ahora interpreta un papel onde o tipo interpretaba un superhéroe. Demi Moore, muller, icono sexual, non, icono feminino durante 2 décadas, parece que está nese crepúsculo da súa carreira, ou polo menos queren que así sexa, non? O que falaba Alba da que a certas mulleres a partir de que se en Hollywood desaparecen. Creo que é fundamental que Demi Moore estivese nesta película para que o espectador, non, o crítico conecte ainda máis co que está vendo na pantalla. Sí, de feito eu penso que Demi Moore como a persoa real cubre bastantes das lagoas que ten a película. Quer dicir que enche ocos que per se a película non está facendo, non? Ou non está desenvolvendo suficientemente ben ou de maneira suficientemente interesante. A personaxe interpretada por Demi Moore é un pouco mierda, non? É un pouco aburrida, non ten moita chicha, simplemente fai programas de non sei, de zumba na tele, non sei, unha cousa rara. É que me pasa de verdad como Birdman, perdón, é que me pasa esa idea de que simplemente ese personaxe que tes diante, de algún xeito ti estás lanchando co personaxe real. Quero dicir, porque sí, o sea, sí, estás enchendo os ocos e levanta a película, na miña opinión, en certa
medida, se non fose Demi Moore quen está interpretando esa persoa, non estaría funcionando ben. Probablemente os primeiros 20 minutos ou 30 minutos da peli levanta os enteiros Demi Moore, na miña opinión. Pero bueno, non ten... non sei, pareceme ben, para eso está o casting. Quer dicir, ela ten un perfil moi concreto, non? Ela estivo nos Anxos de Charlie, en fin, quero decir... No, Demi Moore non, Sí, era mala. Eso pode ser, eso pode ser. Sí. Era mala. E de feito falouse de certas intervencións estéticas para estar á altura das súas antagonistas. Naquele momento, que eran máis guapas e máis mozas, non? Sí. Claro, quero decir, non hai nada ao azar na escolla dese casting. Pero dista segunda versión, quero decir, dista de Cameron Díaz... Claro. Sí. Liu Barrymore, efectivamente. Sí, pero unha das partes ela é a mala. Diola, tío. Malísimo. Son malas calquera delas. Joder. Hostia. Sí, pero é que co tema dos corpos pasou, o sea, saínda de ver a sustancia, se te quedas un pouco remoendo sobre o, bueno, a dimensión social que ten a peli, que a peli ten outras dimensións, ¿no? Pero a dimensión social. Pásame un pouco, sabedes esta cita, non me acordo de quen é, pero que dicía que non se pode facer unha peli sobre a guerra que se xa antibelicista. Sabes que non podes facer unha película na que saia a guerra e que de alguma maneira este ensalzando ou facendo guai a guerra. E eu creo que a sustancia pasa o mesmo coa idea da obxectificación dos corpos das mulleres. Está intentando denunciarlo mentras está obxectificando o corpo das mulleres e transmitindo esa imaxe, nos guste ou non nos guste. Porque pensaba antes o que dicía Alba da actriz esta que dicía o dos peitos perfectos. Eu recordaba ver a Margaret Qualley, que é a actriz que fai da versión nova de Demi Moore. Joder, eu recordaba da peli esta de Tarantino de Once Upon a Time in Hollywood e tal, recordaba un pouco a pinta que tiña a actriz. E cando había desnuda pensaba, pero esta tía non tiña este corpo, esta tía non ten este corpo. E despois buscando un pouco sobre a película, efectivamente, todas as escenas desnudas levan un montón de próteses, sobre todo nos peitos e tal, para dar unha imaxe de corpo perfecto. Entón, non sei moi ben como cadra isto co tema da película, non? O sea, ata que punto estás denunciando ou facendo exactamente o que denuncias ou para que? É que a idea de corpo perfecto realmente é body horror, O sea, quero dicir, a ver, a idea que temos de corpo perfecto a día de hoxe, sobre todo de corpo perfecto feminino, é body horror. O sea, non me extraña que estea o da medicina estética, por exemplo, super extendido entre influencers ou así, que teñen efecto para un montón de xente, que eu vexo as miñas alumnas como están, e incluso alumnos, que tamén empeza entre os homes a ter moito apoxeo. Sí. Pero esa idea de body horror total, porque realmente son mutacións corporales artificiais para adaptarse a uns esquemas que ti non podes biolóxicamente conseguir. Aparte de que en canto saes un pouco da túa esfera cultural, decataste do ridículo que é, non? Porque creo que todos en Occidente nos parece extremadamente tolo as operacións estas estéticas dos ollos dos coreanos, que está moi de moda en Corea, ou para blanquear as caras. O de aclarar, o sea, agora hai unha operación estética que aparte é super abrasiva, que é aclarar o iris. E hai xente que está facendo. A mí parece loquísimo. A mí en general operarse para corregir estas cousas pareceme loquísimo. Sí. Pero todos sentimos a presión, decir, en maior ou menor medida, ainda que nunca vayas a facer nada porque non é suficiente, pero entendes cale a pulsión, non é como esta persoa perdeu a cabeza completamente. Totalmente, quero dicir, ao final, podemos dicir, eu creo que as mulleres teñen máis presións nese eido, non? Pero, por exemplo, o tema dos homes coa alopecia e todo isto, non? Que creo que un exemplo paradigmático nestes últimos anos, porque hai moitísima xente que está indo, non? Que hai xente directamente que se vaya a operar a outro país para corregir que perdeu o pelo. A mí pareceme realmente loquísimo. Bueno, non sei. Non sei, non sei que opinar, en xeral, porque como... Entendo que queiras cambiar, tío. Entendo que queiras facerte cyborg, tío. Non sei, parece unha pulsión. No, eu defendo, quero dicir, se queres, non? Que che vou dicir eu? Como persoa tal, estamos neste mundo liberal capitalista, cada quen con seus cartos fai o que queira. Pero o que teño eu na pregunta que eu fago moitas veces é
por que o faz, non? Quero decir, esa persoa por que o fai? Porque quere verse mellor, pero ten un complexo, porque se un complexo entendo que pode mellor solucionalo de outras maneiras. Non o sei, sempre me provoca un pouco ese rexeitamento de pensar, pero esta persoa, non digo, foi antes o psicólogo, porque igualmente o mellor podía solucionar. Sí, bueno, pero non sei. Tamén parece un pouco infantilizar a xente, Pode ser, non sei. pode ser. Non digo que sexa fácil, nin digo que tal. O que quero decir é que ao final vas a entrar nun quirófano. E sempre que entras nun quirófano pareceme unha cousa un pouco maior. E que a xente ás veces... sí, e aparte por motivos innecesarios. O que quero decir é que mi irmá, así como médico, sempre me di, de entrar en quirófanos, se non é necesario, non o faría, sabes? Sí, entón, cando vexo que a xente como moi alegremente vende este tipo de operacións como se fose un proceso de, non sei, vas ali e tomas un vaso de auga, creo que se nos vende a cirurxía estética como algo moi cotiá, non sei se me explico. Non é tanto que xulgo a persoa, sí, senón como que che vai dar a felicidade e realmente é algo que engancha. Un xulgo o procedemento, droga, creo que se está como obviando certas cuestións que acontecen no quirófano e no teu corpo e as secuelas que vas ter, pero que realmente se te vende como un proceso absolutamente cotiá, cando creo que realmente é algo extraordinario. Quero decir, non pode ser normalizado. Dito isto, que cada quen... E as tatuaxes estarían por aí? Non me parece que entres en quirófano. Non, ya porque xa creo que é unha cuestión máis... A ver, eu creo que o das tatuaxes tamén xa é unha cuestión como máis artística e máis, non sei. Tatuaxes, piercings, non sei. Bueno, se eu quero ter o perfil dun deus grego... Porque, sabes que pasa? Que as tatuaxes non hai un modelo, sabes? Porque, por exemplo, o que sí que noto é que as mulleres pode haber un modelo. Ten que ser alta, ten que ser delgadiña, ao mesmo tempo ten que ter peito. Hai como un modelo. Non te equivoques, coas tatuaxes hai un modelo, claramente. Hai determinados tatuaxes que se fai as persoas para meterse en unha determinada urbana, como ese modelo estándar socialmente establecido e ben considerado, o sea... Mais ou menos, a realidade é que sí, Alba. As tatuaxes de follar existen e son unha realidade. Por volver ao rego, que algún día podemos falar das transformacións corporais, se os queremos dicir así, un baleiro de transformacións corporais e tal. Mira, dentro de varios anos. Eu quería comentar. O que pasa é que o fixemos ao revés. Eu quería traer este tema porque vin que había unha peli que era de American Mary, que basicamente é sobre a prota de unha médica que se engancha a este tema das cirurxías estéticas ilegais. Entón, pois, en fin, ao final comentámoslo ao revés, pero efectivamente existe unha peli de 2012 que tratou tamén este tema e que afonda un pouco neste tema, na necesidade de facer cirurxías estéticas, do feito de que sexan, pois eso, ilegais, porque ademais enganchan, porque non todo o mundo se pode permitir. O sea, ao final hai unha cuestión de clase tamén aí, non? Eu creo depende do teu estatus sociais, poderás acceder a esa cirurxía ou non poderás e terás que facelo dunha maneira ilegal se non podes, e iso tamén trae consecuencias tanto para quen a practica como para quen a padece. Entón pareceume un exemplo interesante. E despois outro exemplo que vin que me chamou moita atención é porque hai outra peli que é de Iron Man que non ten nada que ver con... pero é gracioso porque aí temos as dúas partes da balanza, non? De como as transformacións corporais poden ser horror body ou poden ser superheróis, que sería a outra parte, non? Pero esta de Iron Man, que non sei se é coreana ou xaponesa, Tsukamoto é o director. Vai sobre un fetichista de metais e que se crava pedazos de metal en todo o corpo e soña cun mundo de metal, do que todas as persoas teñan algunha mutación. Entón, esa parte levada así máis o contraste. Entón, chamoume moita atención. E logo non sabía que existía esta peli, porque eu estou vendo, perdón, imaxes, se alguén quere ver imaxes en Google, flipante, non? Non a vi, eu non a coñezo, pero Dios. Pois a min chamou moitísima atención. Sí. Pareceume así como... Porque aparte o ver o de Iron Man como que me pareceu así como moi guai o contraste, non? O outro Iron Man.
Iron Man Man, mal. exactamente. Sí, basicamente é iso, se o pensades. E despois, a ver, hai outra que é a de Crimes do Futuro, que, a ver, esta chamou moita atención porque eu non sabía que existía e, curiosamente, introduce unha idea parecida nas superguerreiras. Pero é que o avance da biotecnoloxía permite alterar o corpo, facer alteracións corporais de todo tipo, e son as máquinas e as computadoras as que teñen a capacidade de controlar certas funcións corporais. Entón, aquí xa é basicamente a outra visión. Se nos poñemos no campo dos superheróis, aí entraría o cyborg, que ten partes humanas, biolóxicas e outras cibermecatrónicas. Sí, pero case nunca é horror, non? Claro, por eso me chamou moita atención esta. Porque esta sí que non sei se a coñecedes, A ver, é que, claro, aquí por poñer eu o paréntese, porque creo que é interesante falar desta de Crimes do Futuro. Crimes do Futuro é unha película de David Cronenberg, que xunto, claro, que xunto con Carpenter, non, e Craven forman ese chamado triunvirato non, do terror ou do horror contemporáneo, no cinema e tal. É o tipo que fixo The Fly ou La Mosca, como xa falamos antes tamén. É unha persoa que fixo moitísimas películas de horror e ciencia ficción. É un tipo que ten verdadeiras películas de culto. En o caso desta que comentas, non, das de Crimes do Futuro, o elenco de actores e actrices é bestial. Quero dicir, está Viggo Mortensen, se a memoria non me falla, está, como se chama, Kristen Stewart, está Lea Seydoux. Quero dicir, é unha película moi potente no artístico, non é... Bueno, que eu creo que hai que vela, eu creo que é un top 5 de body horror, non? Xunto con algunhas que temos aquí anotadas na actualidade, non? Pero vaya, que hai que vela, sobre todo polo director, polos seus actrices e actores, e porque é un clásico dentro do xénero, total. Bueno, a mí parecemo, non? Mellor ten algo que dicirme aquí, non? Pero creo que sí. Un clásico moderno, esta película creo que hai 2-3 anos como moito, non sei, será 2021, 2022. Ni idea, pasoume por debaixo do radar, pero moitísimo. Pois está... Vale, apuntado. máis películas de... Perdón, máis este... Bueno, despois... Non, perdón, fala. Outras pelis tamén poden ser Titán, que... Titán, chaval. Que Titán... Vale. Me parece, o sea, perfecto, Me parece moi ben falar de Titán porque me parece que conecta coa sustancia. Bueno, pois, para quen non saiba, que eu non sabía, é a historia dunha asasina que sufriu un accidente de nena e que ese accidente deixou cunha placa de metal na cabeza. Entón non sinta empatía, pero está namorada, non sinta empatía polos humanos, pero está namorada dun coche, e despois ten a moralidade alterada, que era o que dicíamos antes, en que medida estas películas é a deturpación corporal vinculada á deturpación moral. Sí. É que Titán é unha película durísima de ver, non ya recomendo en xeral a todo o mundo, é unha peli que pode resultar moi desagradable de ver, e a mí me resulta moi interesante, pero tamén son consciente de que non é para todos os públicos, porque como Alba acaba de resumir a película e a trama é eso, o sea, non pasa nada máis. É unha película moi sensorial, moi de emocións, de set pieces moi longas nas que non pasa absolutamente nada. Me parece que conecta ben coa sustancia, porque a pesar de que no temático non falan do mesmo, sí que es participando do mesmo xénero, e así, onde eu sinto que Titán fai cousas novas ou intenta cousas novas, a sustancia me parece un pouco un refrito. E a gran cousa que eu non me, o sea, coa que non estou contento coa sustancia me parece unha peli frouxa no social, que non acabo de entender moi ben cal é a mensaxe cando saes, a máis alá de en plan que mal Hollywood, que putada. E despois no concreto, no audiovisual, é serie Z total. Son ideas visuais de pelis dos 80 un pouco recicladas para adaptala ao noso momento, cunha banda sonora moi moi boa, eso sí que é verdade. E aí onde Titán
probablemente embarranca en que se volve un pouco insoportable de ver, as cousas como son. Sí que me mola porque está intentando unha cousa distinta, unha cousa nova, sabes, no xénero, o sea, buscando estas mesmas emocións, estas mesmas ideas de transmitir, non fai o mesmo, porque sexamos sinceros, os últimos que 20 minutos de A Sustancia son moi divertidos, pero son unha peli que xa vin, sabes? Non sei. Teño que anotala, o sea, non sei. Haberá que vela. Non sei, Titán é complicada. Xa vos lo digo agora, igual vedela non vos gusta nada, pero é que non sempre é unha cuestión de gustar. Joder, esta peli está intentando algo distinto. Igual, sabes, alguén collendo esta referencia fai algo moi interesante dentro de 10 anos, sabes? Quería lanzar... Sí. Bueno, despois outra das pelis clásicas desto é, bueno, A Cousa, non? Tamén de Carpenter. Sí. É que exactamente ao final falábamos do final da Sustancia e ao final da Sustancia é A Cousa sen máis, non? Pois A Cousa, bueno, creo que esa sí que é moi coñecida, sí, non? A ver, A Cousa é un... a expedición que vai ao Ártico e despertan a Cousa. É un clásico, non? Porque mestura... A Cousa é boísima. Vamos a ver, A Cousa é o que falaba ao principio do podcast, quero dicir, A Cousa para min é dentro do cinema... dentro do cinema me parece unha peza imprescindible. Quero dicir, para min está dentro do top 100 películas que hai que ver antes de palmar, non? Porque me parece unha cousa entre horror, ciencia ficción, extraterrestres, non? Como que mestura todo dun xeito moi guai, moi ben, é o mellor Carpenter do que podes ver, do mellor del. E logo que está impresionante, joder, Russell, non? Carl Russell. Non, Carl Russell. Carl Russell. Compañía. Logo fixeron un remake que non é tan terrible como pode parecer, que non é que sexa unha gran película, pero bueno, está aí, sen máis, alguén ten curiosidade, hai como unha especie de remake precuela, un pouco como unha destas cousas raras que fai así Hollywood. Pero nada, original é unha cousa maravillosa. E creo que é maravillosa ademais por un algo moi concreto que aquí quería introducir en un tema, e logo creo que tamén vou dar aí outro paso, pero que creo que o CGI non que lle senta fatal o body horror, que é totalmente dependente de que as cousas se fagan case de xeito analóxico, aí incluo pois o tema de maquillaxe e tal, o sea, ten que parecer real, non? Ou polo menos certamente real. O outro día cando vi A Mosca, por exemplo, exactamente, ou La Cosa, pero sobre todo A Mosca, que había outro día, non? Que unha película xa que ten, espera, vou ver por curiosidade, porque teño aquí xusto aberto, do ano 86, claro, do ano 86, o sea, quero decir, esa película, ves como se vai transformando e dis, vale, así é como luciría algo así. Quero dicir, non é un CGI pocho, non, porque o CGI ao final sabes que é ordenador. Quero dicir, por moi realista que o fagan, por moi hiperrealista, creo que segue sendo algo que non é real, porque está feito con un material que non existe, que son os píxeles, quero dicir, non é. Pola contra, non, na Mosca, o proceso é maquillaxe, é látex, serán líquidos, será ketchup, eu que sei o que, non? Estas mesturas que facía antes, non? Neste tipo de propostas de maquillaxe a bella usanza. E no sentido estrito a cousa tamén ven por aí, non? De que é real. O que estás vendo realmente, inda que poida non parecer que teña un movimento un pouco torpe ou que non acaba de entenderse, segue tende ese punto físico, non bestial. E por iso creo que é un horror que nunca vai envellecer mal. Quero dicir, outro día xa vos digo, cando vin A Mosca non me pareceu bello. Dixen, é que está ben, porque é real. Quero dicir, non é... Os animatrónicos, a verdade é que envelleceron bastante ben, non digo todos, pero sí moitas películas que os teñen, e diste, bueno, Parque Xurásico, quero dicir, non? Creo que envelleceron mellor as primeiras que se me paras a pensar que World ou incluso A3 ou cousas así. Sí, pero non sei, quer dicir, non creo que sexa o adecuado decir que envellecen ben porque sexan reais ou realistas, sino porque son como moi consistentes coa súa propia estética. Pode ser. Se crean a súa estética, son consistentes, e xa está, e creen nela, de verdade, non o usan simplemente, vale, me vamos a facer isto porque, bueno, é ata onde renderiza agora o ordenador. Non sei, vexo que hai un abuso, non? Creo que isto non é... Creo que hai un abuso aquí, está falado moitas veces no cinema do CGI, que é insoportable, creo, a todos os niveis.
Sí, de feito non pasa só co body horror. Sí, en creo xeral, por suposto. Por suposto, e ademais hai unha crise aí seica, non? De que non se está metendo tempo nin o carto suficiente, co cal sai o que sai e tal, así que hai unha crise aí en todos os estudios do mundo. Sí, non vai nin para antes nin para atrás. Pero vaya, centrándome na cousa, quero decir que mantén igual que a Mosca ese tipo de estética analóxica, de estética real, de estética de maquillaxe e tal, que no caso do body horror está totalmente unido. Quero decir, non podes facer con... Eu creo que non funciona. O sea, se tratas facer body horror con CGI vaiche sair un churro a maioría das veces. O sea... Non sei, como todo. Teño a sensación de que se poden... Es decir, todas as ferramentas se poden empregar para todo. Como? O tema é que haxa unha visión artística que o consiga, sabes? Non pode ser simplemente teño un martelo, todos son tornillos. Dame certas dúbidas, ¿no? sobre isto, pero bueno, unha reflexión. Mencionar dúas cousiñas. Hai un medio que ainda non tratamos que creo que paga a pena, por lo menos nesta recta final, que é o anime ou manga anime. Creo que Xapón leva facendo obras de body horror potentísimas, de culto. Sí, é verdade, é moi injusto, é super injusto o programa, que non sai, porque é verdade que os americanos son moi importantes neste xénero, pero probablemente os grandes expertos do mundo do body horror son os xaponeses. Que, por desgracia, xa sabemos como é esta historia, non temos tempo a falar de todo, nin temos todo o tempo do mundo, non? Pero quero dicir, hai cousas que hai que falar, e sobre todo tamén están de actualidade, como é como está en HBO ahora que se me foi Uzumaki, por Dios. Que bueno, é unha das obras, eu creo, por antonomasia, xa non só do terror, senón ademais en concreto do body horror, que é o que nos trouxo ata aquí. Eu estou vendo a adaptación estes días. É unha adaptación dificilísima, vamos dicilo así, porque creo que é dificilísima, creo que é valiente, o sea, creo que ten moita valentía facela. Creo que pode verse. Creo, o sea, quero decir, creo que non capta, o creo que é imposible captar o manga ao 100% o que se vive nesas páxinas. Fíxate, antes falábamos de literatura, non? Non falamos de manga, estas cuestións da unha novela gráfica, bueno, é certo que está por fora noutra dimensión, pero Uzumaki para min é unha obra de culto que hai que consumir, e creo que todo o mundo debería ter unha copia na casa, non? Como se ten outros libros, non? Como que ten aí un Quijote aí mal feito, debería ter un Uzumaki tamén para rezarlle de vez en cando, porque é unha pasada o que creou este home, non? Sí, o tema do anime co body horror sí que penso que é unha historia de amor bastante longa. Teño apuntado por aí tamén polo que me marcou a min Akira, claro. Sí, o sea, a parte final de Akira co rapaz que se vai hinchando é que é increíble, porque penso que todos tivemos máis ou menos esa experiencia con Akira, sobre todo se o ves de adolescente, que unha peli que te pega un bofetón que te deixa temblando, en plan, que acabo de ver, que cousa máis guapa, pero que chegas a casa e pensas, de que vai a peli? A peli non vai de nada, tío. É unha pavada que se resume en 5 liñas. O sea, é toda unha fascinación por ver que pasa, se forzas os límites do corpo de determinadas maneiras, e metes como un montón de un bote de molonidade e o botas por riba, sabes? Non vai de nada. Akira non vai de nada, e ainda así é interesantísima. E a outra que tiña apuntada, que tamén é máis moi recente, pero penso que é un personaxe moi interesante, Perdón, antes de só por Akira, sí, que creo que a influencia de Akira en xeral no manga, no anime, é moi grande. Entón creo que hai un concepto moi concreto que é o típico arma que pasa moito nos animes, non? Típica arma futurista X do espacio, da igual o que queiras, que dá un rayo e fai como que explote o corpo, como que, sabes? Sí, que hinche e rebente, supera ese proceso de que se hinchan así os músculos, os ollos, disparanse e tal. E creo que iso que entra dentro do body horror claramente, totalmente unha herdanza deste en parte de Akira, o sea, a escenadas, quero dicir que moitas das escenas ou moitas das propostas visuais que fixo Akira foron repetidas ata a saciedade. A escena da moto, pero quero dicir, a escena de como se hinche ese corpo finalmente, creo que de verdade foi replicada, pero case fotograma, como queiras dicir,
o tinta non por moitísimos artistas logo, esa idea de o corpo reventando, e creo que no anime temos 1000 exemplos de que hasta Dragon Ball, quero dicir, hai certas escenas de body horror, e creo que beben, disto, dese corpo hinchando de musculados das venas, non, os ollos poñéndose tal. Penso en Babidi, e os malos que controlaba Babidi, non me acordo os nomes, eran así como dous pelaos así medio fortes e tal. Que va, moi Jim-Bros. Joder, toda a cuestión dos experimentos dos robots tamén tiñan uns elementos de body horror, estaban ali encerrados, desnudos, unhas cosas rarísimas. Sí, pero incluso en Ghibli, ti pensas a fisicalidade en Ghibli moitas veces é super terrorífica. Joder, en a Princesa Mononoke cando lles entra o virus este, é que me están vindo flashes agora de cousas que vi que ainda non puiden comentar nesta liña temporal, que por exemplo que estou pensando en un anime, Pluto, tedes que ver Pluto, Pluto está, eu creo que está en Netflix ahora mismo, ou se estrenou, esto tedes que velo, pero o sea, te vais a encantar, Rodicio, quero dicir, pero no, Alba supoño que tamén, non sei, pero ti que és o mellor máis deste tipo de animes e tal, como, bueno, está baseado nun manga, por suposto, o sea, tal, pero que crearon unha adaptación que é boísima, pero boísima, o sea, quen está escuitando isto que de Pluto, porque é o anime xunto con Samurai Doyos Azuis deste último ano e pico en Netflix máis importante de estrea. E ten algunha escena, por suposto, de violencia extrema que me podría encaixar dentro deste body horror tan habitual nos animes, destes corpos estoupando ou este tipo de cuestións, e creo que entra por aí. Perdoa que é verdade que os animes moitas veces eso, exploran versións de horror, pero por exemplo, un anime que penso que é interesante, o sea, os últimos animes que son máis ou menos virais ou grandes, que serían os de Chainsaw Man e Jujutsu Kaisen, os dous beben deste tipo de estética, e en particular un personaxe de Jujutsu Kaisen que se chama Maito é unha cousa case de non sei, de revisión xaponesa de como entendía o body horror os americanos, por decirlo así, que hicieron unha especie de... Puede ser, me parece moi guai, me parece acertado, sí. Me parece que explora como a versión non tan xaponesa da idea a través de outras tal, pero non deixa de ser como moi xaponés o personaxe, e incluso o background que ten decimonónico, basicamente, é como un personaxe que está obsesionado polos demais, entón está todo o tempo imitando, e iso lle leva a facer cambios no seu propio corpo, e iso denota que ten a alma tamén destruída. Bueno, nada moi... Case nunca son interesantes no temático os animes, vale? Son interesantes no visual e tal, pero non. Case nunca son interesantes no temático. Un pitidiño aí de Alba índose de parte dela, que nos despidamos. Dela tamén, non? Concretamente, tal, tivo que irse, entendo que conciliar este tipo de cuestións que todos comprendemos e valoramos. Ademais estamos rematando. Pouco máis queda aquí. Eu quería falar tamén dunha escena... que ás veces cando aparece body horror como moi de repente, moi de merda, non esperaba esta movida, crea unha sensación de angustia por inesperado, e porque non mellor non esperabas que nesta película apareces algo así e dá medo, non? Falo, por exemplo, dunha película, non sei se biches Old Tempo, creo que traduciron aquí, unha de Shyamalan, creo que a que van na praia e van embellecendo moi rápido. Non a vin. Sí, é destas últimas que sacou Shyamalan. Bueno, creo que debe ser debe ser a antepenúltima. Joder, que sacou a trampa, sacou chaman a porta, e tempo, debe ser así, sí. Bueno, se me entraron moitos spoilers, inda que sí un pouquiño, se non salta de 30 segundos, pero bueno, tampouco creo que pase nada xa. Hai unha estrela moi concreta, na praia, o tema da película é que embellecen moi rápido na praia, non? Isto ten unhas consecuencias certamente fatais. Concretamente unha persoa creo que tiña unha enfermidade onde os osos que non sei se era esclerosis, pero igual fago aquí unha tontería, non? O que pasa é que, claro, como están embellecendo moi rápido nesa praia, os tratamentos non sirven para nada, non? Por así decirlo. Entón, como esa persoa empeza a sufrir deformacións moi rápidas, non? No corpo. Entón, hai un momento, non? Como que se oculta nunha cova, porque ela está sufrindo moitísimo, ocultase nunha cova. Cando volve a aparecer na película, non? Ademais, van como uns nenos a buscala por ali e todo isto, aparece, pero nunha auténtica escena, non? De
de body horror totalmente... Casi parece un monstruo, non? Así como camiñando cara a eles, non? Como pedindo auxilio desa transformación, mutación veloz que pasou, o cal desfigurou os brazos, non? Como que son máis longos agora, as pernas, tal. Como que moi sorpresiva nesa película, non? Como que de repente dices, que está porque aí somos, sabes? Por que temos esta escena tan gráfica, tan body horror, tan bestia neste momento, non? Na película que non estaba claro, non? Como que había un terror psicolóxico moi típico de Shyamalan, non? Como un thriller que cal é a próxima que está pasando, non? Sempre a pregunta de Shyamalan moitas veces de que está pasando, non? O que está, e de repente, non? De repente unha persoa que se transformou pois nun monstro, ademais dunha forma ultra dolorosa, terrible, totalmente, pero con moita lógica dentro da película, non? Por decirlo así, por suposto dentro da ficción, que non creo que alguén que non tome non creo que lle pase iso con calquera enfermidade, non? Pero moi ben levado en ese momento, como moi sorpresivo. E creo que a veces este tipo de traballar co body horror nese sentido de metelo así de repente, creo que provoca un hostiazo nos espectadores que de novo cumple a función do body horror, que é perturbar completamente a nosa visión da obra, non? Sí, estaba pensando como case todo, isto tamén o fai Hora de Aventuras. Pues seguro, claro, por que non? Como prácticamente todo o que falamos xa o fixo Hora de Aventuras, xa o fixo mellor, e isto tamén, porque o body horror colase en Hora de Aventuras fundamentalmente por dous lados. Un é a Princesa Chicle, porque a Princesa Chicle como que é unha especie de Doutor Moreau, pero de gominolas. O sea, como que crea vida con uns elementos, bueno, sen explicar demasiado, pero bueno, ela mesma pode crear unha serie de elementos orgánicos e pode combinalos da maneira que queira para crear seres vivos, ¿no? Entón fai experimentos e normalmente pues, vive nun mundo de piruletas e todo é moi divertido, pero tamén hai experimentos que lle saen mal e son como no sé, cosas horribles que aparecen en algúns capítulos e algunhas veces tamén a ruptura moral, non? Como os experimentos que aparentemente non saíron mal, pero se lles vai a pirola, sabes? En plan, pues, o máis clásico é o Limoncio, o que son como de un personaxe feito de limóns que vai perdendo a cabeza pouco a pouco mentres vai avanzando a trama. A Princesa Chicle se sinta responsable del porque o creou e non o quere matar, porque ele é moi consciente de que está mal feito, pero tamén é moi consciente da súa independenza racional, e se lle vai a cabeza, sabes? A veces sabes como que é un limón e ves como se abre pola metade, se queda seco como un limón seco, sabes? Cosas que non sei. Que xenios, tío. E a outra vía pola que se entra é pola vía dos vampiros, que tamén é unha serie como moi bonitiña, moi divertida, e de repente é un vampiro que adopta unha forma que é super perturbadora e que dá moitísimo medo. Pola vía da transformación que falábamos tamén dentro dunha cosa clásica de body horror. Pois sí. Entón, pues sí, produce ese mesmo efecto que mencionabas ti, de onde non esperabas, ¿no? Cando se introduce o body horror te mete como un susto moi gordo. Pois nada, eu para rematar xa por a miña banda, logo se queres pechar con algunha cousa, eu só nomear outra obra que para mí me parece clásica, por suposto, no cinema, dentro do terror, para min creo que ten un componente de body horror bestial, que é Hellraiser, película... É que non falamos de... Sí, se nos quedou un pouco no tintero todo o tema sexual. Total, non? Pero bueno, eu creo que algún día habría que falar, claro, xa temos algún podcast alguna vez fixemos a idea, non? Do sexo e todo isto. Pero isto xa é máis que sexo, non? Probablemente Hellraiser. Bueno, para mí é unha película que hai que ver. Isto tamén dentro das recomendacións de... Pero, Dios, para mí Hellraiser é claramente unha peli de sadomasoquistas, en máis. Sí, sí. É unha peli que só vai de follar, total, pero creo que te dentro... Pero que é unha película de culto, quero decir, o sea, que ten unha serie de personaxes, ten unha serie de personaxes como Pinhead, ten unha serie, a forma de crear esta película, a forma de como se transmite, a forma do que vai, o quero dicir, do sadomasoquismo e da súa representación no cinema, tan bestia neste xeito. Para ben e para mal, tamén digo, tamén porque en fin, na representación do sadomasoquismo, probablemente é esa peli sadomasoquista máis famosa da historia. Quero dicir, é unha película de terror, quero dicir, non é o mellor exemplo. Tampouco é un ranking tan cotizado, non hai tantos pensados. Claro, hai só vou, non? Quero dicir, que eu saiba, que mellor si hai, non? Pero polo menos o que eu tratei, seguro que hai 1000,
pero dentro da cultura popular ou tal, para min é a máis coñecida. E nada, Hellraiser, de que vai? Alguén non o sabe? Bueno, hai como un quebracabezas que cando o completas aparecen unhas extrañas criaturas que se chaman cenobitas, que ainda me acordo do nome, e o que che fan é literalmente, pois de repente o teu corpo se une por cadeas, garfios, tal, na pel tiran e eres desmembrado, non? Pero todo isto ten un componente que hai que entender, hai que ver a película e afondar niso para entender todo o que estamos falando, do masoquismo, do sexo, pero por suposto ten un rollo body horror bestial. No proceso humano, onde hai claramente unha deformación do corpo humano, pero tamén dos propios cenobitas, non? Que me parece que, bueno, logo se sabe mellor que os cenobitas son persoas, bla, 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 pero quero decir que me parece que entra dentro desta liña de películas clásicas dos anos 88, eu creo que desta peli anterior aos 90, de ser do 87, 88, por aí. Sí. E que coa broma acabaron algún personaxe delas, no caso de Pinhead, que é como un dos cenobitas máis famosos, parece líder, pero tal, por non entrar en detalles, pois volveuse unha figura de cultísimo, non? Entón creo que icónico totalmente dentro do terror. É curioso como body horror, como que creo que ten esa capacidade de impacto tan bestia, tamén foi quen de deixarnos, o que xa falamos aquí en varias cousas, non? Los monstruos de la cosa, Hellraiser, non? De que creou unha cultura popular, deixou unha pegada moi bestia na cultura popular en base a que non somos quen de esquecer estes personaxes que aparecen nas películas de body horror, sexa Pinhead, sexa os monstruos de la cosa, sexa o cempés humano, non? De que vos, malas películas, mellores, peores, o que sí está claro que deixa unha pegada moi forte, sobre todo cando entran na esfera popular e a xente a revive a transformación de Home Lobo de Werewolf Teenager. Me parece unha das cousas máis icónicas da historia do cinema, tío. O sea, total, ¿no? E mola moito. Sí. Quero decir que creo que esa é... Nós, además, aquí sempre falamos iso falamos de todo, non? Pero creo que, sobre todo, da cultura popular, o impacto das cousas, bla, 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 pois creo que Hellraiser nese encaixa como unha luva aquí. E nada. Chulísima, de Hellraiser, chulísima, o mí por me fixo moitísima gracia a parodia que lle fan en Rick e Morty en que se alimentan da vergoña allea. É boísima esa idea. É que Rick e Morty, igual que Hora de Aventuras tamén ten as súas fontes así que das que beben, bueno, pues Rick e Morty colle estos tropos, non da... Bueno, son máis claros, ¿no? Rick e Morty, joder, literalmente son... Total, ¿no? É que hai collelos, pero desvestilos e facer outra cousa absurda, pero super graciosa, totalmente beben diso. Só quieren follar. Pero beben diso, ¿no? Entón, nada, vede que el Hellraiser se pode de xente porque está... Bueno, está curioso. Dime. Sí, outra das cosas que quería que me sentiría máis a mencionábamos, eu penso que se enlaza ben con Hellraiser, que esta idea do body horror toqueteando un pouco o sexo, e tamén aproveitamos para mencionar polo menos algún videoxogo que hoxe non creo que non falamos de ningún, era en Silent Hill, que eu penso que Silent Hill tamén ten moitísimo de body horror en xeral, desta relación entre body horror, o sexo, o trauma, como se mestura todo de maneiras asquerosas. Ademais, a diferencia como que coetáneos no tempo, non? No momento foron Silent Hill e Resident Evil, así como Resident Evil son zombies, non? Do que temos un programa por aí nesta línea temporal esa pasada. Sí, que de alguna maneira tamén é body horror. Sí, pero ten a súa propia exactamente, a súa propia mecánica. Sí. Neste caso sí que Silent Hill sí que me parece un horror e que moita xente quedou moito máis... Por exemplo, ninguén... Bueno, probablemente poidamos distinguir ou falar de algún zombi de Resident Evil, vale, de algún inimigo, pero son zombies, non? No amplo sentido da palabra, a gran maioría deles. Pola contra de Silent Hill sí lembramos a moitos dos inimigos que nos salían ao paso, non? Como Pyramid Head, por exemplo, pero tamén os básicos, non? Como digo eu, que agora acaban de estrear Silent Hill 2, non? O remake, estes inimigos así deformes, non? Que non teñen corpo, que esa mierda de inimigos extraños, que de novo me marcan, non? Digo, que isto dá máis medo que algo que algo definido, non sei se me explico, non? Algo que un zombi, non? Un zombi, pois é un zombi, vale. Pero como que isto é moito máis amorfo, moito máis ambiguo, moito máis o que distingue sexual, de extraño, de que mierda esta, non? Encántame. Recoñezo que me parece bestial. É guai, porque aínda que, mira, non o mencionamos
definindo a movida, porque non o pensar, só non pensando agora mentras falamos, é que o body horror vai sobre os vivos, sabes? Vai sobre as cousas dun corpo vivo, vai sobre o pus, vai sobre o sangue, vai sobre que se vai mierda a cabeza, os sesos e tal. Non vai sobre a putrefacción, non vai sobre os gusanos, eso é outra cousa, é outro xénero, pretende outra cousa, está pensando noutro tipo de emocións. O body horror é o terrible que é o corpo vivo, o corpo das persoas vivas. Sí, que interesante. Non ten que ver coa mortalidade, non falas. E por eso falaba antes de que para min eso é o que o diferencia do gore. O gore ten que ver coa morte. E o body horror ten que ver co puto asco que dá o corpo. En plan, do extraño que é pensar que o corpo humano é un conxunto de vísceras, sabes? Que funcionan. Eso é do que vai o body horror. Mólame como reflexión final, e mólame para ir poñendo aquí freo. E nada. Para deixaro para que fagas o final, porque normalmente me gusta deixalo en tono máis lixeiro. Se queres deixámola, queres falar, claro. Solo vou facer como pequena a que para min é, falamos de moitas escenas de body horror neste programa de hoxe, pero para min a mellor de todas as escenas de body horror de todo o cinema é a escena en Este chico es un demonio. Que non sei se recordades, pero me parece absolutamente flipante por lo que falábamos antes, porque a peli non vai de nada desto. Quer dicir, a peli vai dun rapaz que fai facatruadas e un fillo dun can e tal. Pero hai unha escena na que van á feira, como as atraccións, e o pai do neno e a rapaza coa que se leva moi mal, entre outras persoas, se montan con unha especie de non é o saltamontes, pero é algo parecido ao saltamontes, pero é circular, non? Como que todos se miran, o sea, como que a xente entra nunha especie de círculo que despois vai girar moi rápido, non? Xa sei o que vas decir. Vale, entón ese círculo empeza a xirar e o que fai o rapaz del demonio pois é acelerar, non? Entón acelera, empeza a xirar moi rápido e unha das persoas empeza a vomitar. E como están todos mirando uns para os outros nun círculo, o vómito vai contra outras persoas e esa persoa dai tanto asco que empeza a vomitar e esa persoa empeza a ver unha especie de vómito en cadea rarísimo dentro dunha peli de tarde de domingo. Sí, tío. Que me parece flipante. Sí, que me acordo perfectamente. Non a tiña localizada na miña memoria, pero cando empezaste a describila, empecé a pensar círculo, empezaba a vomitar todos, é certo. Horrible. Ademais o vómito de algo moi bestia sempre, non? Que sí. A ninguén lle gusta ver potar a ninguén, non? Hai xente que lle dá arcadas, non só de escoitar a alguén de sabes? A mí sí. O ruido de alguén pero sabes o problema de todo isto? Que agora teño que contar unha anécdota real relacionada con body horror real e absoluto sobre o vómito. Ti tes a historia deste chico é un demonio, pero é que nunha viaxe de escolar, non desta, alguén se puso malo no bus escolar. Vamos 20 rapaces, non? 30, 40, non sei cantos íamos, non? Entón, en un momento dado, alguén vomitou. O sea, e vomita así no pasillo, non? No corredor do bus. E cocheiro empeza a vomitar moitísima xente. Empezaron, pero non che exagero, se botou o mellor 10 ou 15 rapaces no corredor. Además, como non tiñan onde vomitar, a xente vomitaba po corredor. Así, era como unha situación absolutamente catastrófica de que se foi de mai, completamente. E non, que ibas facer? Parar? Para qué? Estábamos nunha para qué? Para nada. Entón, ademais, había moitas curvas na estrada e vías como a pota que sabes se creara como unha especie de río de mierda, iba de lado a lado do bus, como pa diante e pa atrás, así movendo, e a peña, claro, vendo iso, indo a peor, porque había e volvían a vomitar algún, era como un ciclo ultra vicioso e ultra mierda do que estaba pasando nese bus. Ultra mierda. Creo que personalmente esa foi a miña escena favorita de body horror que vivín na miña vida. A puta do bus de 20 rapaces e rapazas que había ali e vendo como se movía de lado a lado. Que horror. Espectacular. Xente,
para que vexas que hai que escoitar o Baleiro ata o final. O sea, claramente o mellor do programa está ao final hoxe. Isto, non, esta é unha historia mentira, isto pasou, isto vos podo dicir que non é ciencia ficción, isto, ves, non é body horror que non ten ciencia ficción, non tal. Claro. Esto se che fai Cronenberg cando empezan as curvas e ponense en branco e negro e unha música de violín, sabes? Pois nada, xente, contamos esta historia, despedímonos tamén e damos vos un saludo de Alba, que o trío Tenrura hoxe acabou como dúo singular, non sei como nos podemos, o que sei, o primeiro que se me ocorreu, non son moi bons os nomes, fillo, pero o trío Tenrura estaba ben. Bueno, o trío Tenrura estivo hoxe aquí, esperamos estar no próximo incluso 4, a ver se pode vir o señor Pesado, e prometemos, e creo que podemos prometelo, Rodicio, que o seguinte capítulo nesta liña temporal non vai tardar tanto como o anterior, para nada. Así que nada, gracias por estar aí, xente, a todos polos vosos azos, por escoitar este Baleiro Perfecto para a que cheira papá. Biquiños apertas e a buriño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer ti ves nel. Son o planeta, a carne mortal. O aire está melancólico esta noite. Pergunta: trata-se do planeta que se ouve falar desde algumas semanas, perto do Sol? Trata-se efetivamente deste.
Ele possui outros nomes, mas o nome original é Hercólogos. Pergunta: em que período ele vai aparecer? Entre agora e, no mais tardar, em 1 ano. Pergunta: o que é preciso fazer quando ele aparecer? Evitar os confrontos e os rumores do mundo, se voltar cada vez mais para a interioridade, ir ao sentido do que lhes é solicitado pelos seus guardiões sob forma de sonhos, de intuições, de pressentimentos ou de sensações. Pergunta: o que você chama de programa de proteção em locais preciso? Isso não é necessário por enquanto. Saibam simplesmente que tudo está previsto e programado para as convulsões do parto do planeta. Pergunta: essas convulsões estão diretamente associadas à visibilidade de Hercólogos? Elas estão associadas, evidentemente, à presença e à aproximação deste planeta. Pergunta: está correto que a Terra irá tremer durante 8 horas provocando a inversão dos polos?